Vou a poñer enteira, tamén vos explico unha cousa. A ver, é a miña exposición que eu fixen na miña casa para mandarlle a xente para que me dixera pois como o vía, vale? Despois, antes de poñérvola, a ver, eu penso que de aquí podedes sacar... Eu acórdome, por exemplo, cando estaba preparando a miña primeira exposición aló no ano, xa non me acordo, da miña programación, Conxitendo en matemáticas axudicaron tras miña, pero se axudicaron tras miña é porque esas peticións que axudicaron por detrás tiñan algo que ti non pediches. Sabes, eu se te teño diante e vemos a axudicación, seguro que hai unha explicación, vale? Pode haber erros tamén no CDP, pero non é moi frecuente. Bueno, pois iso, agora vou me centrar só en ensinarvos a miña exposición da programación, vale? Despois xa vos direi tamén a nota que me puxaron, que tamén así. Por exemplo, eu cando empecé a preparar a miña exposición, unha das cousas que máis me fallaba, porque o que me refiro é que espero que daqui saquedes algunha idea que podedas escoller, vale? Eu, por exemplo, cando estaba facendo a miña exposición, a miña programación, e pensaba en como expoñela, a verdade é que me faltaba como saber facer iso, sabes? Porque sí, é moi fácil coller e ir pois por apartados. Pois a miña programación ten este apartado, neste apartado non sei que tal. Pero non me convencía e non tiña moito de onde sacar ideas. Entón, un día, unha rapaza que estaba preparando as oposicións díxome se non me importaba que lle vise a súa exposición. Eu dixenlle, pois non, porque igual hasta pode coller algunha idea, porque éramos de distintas especialidades, así que... E unha das ideas que collín foi o método para afiar a miña exposición, vale? E ides ver agora como é ese método, vale? Aquí tamén ides ver, por exemplo, unha cousa que me preguntou moita xente, que é como facer coa legislación, onde meter a legislación, se metela en cada apartado, se ir polo medio. Entón, xa veredes o que eu fixen aquí, vale? Entón, antes de empezar, de poñervos agora o vídeo, tamén vos digo outra cousa. Se estades nesa situación de que ides ter que facer a exposición da programación, practicade sempre na casa e con quen sexa coa máscara posta. Iso foi un fallo no meu caso, porque eu, é certo que expuxen a programación algunha vez con máscara, pero non tantas igual como debería. De feito, despois, eu cando cheguei ali e me puxen a falar coa máscara, entre que sempre estás un pouco nervioso, aínda que eu relativamente me xogaba pouco, porque eu xa teño a miña praza e todo o que queirades, vale? Pero algo nervioso, pois sí que me puxen tamén, como a todo mundo, lóxicamente. Entón, notei moito a máscara, o sea, pesoume moitísimo ter a máscara e arrepentime de non ter previsto iso. Claro, no meu caso, vos igual xa o tedes en conta porque estades dando clase, pero no meu caso, que non estou dando clase, ata ese momento non me vin a dificultade do que era falar tanto cun ritmo apurado, respirando moi rápido, que ao principio tiven que parar varias veces porque parecía que me quedaba sen aire, e tiven que parar a beber, e, bueno, pasei no mal os primeiros 5 minutos, para que me entendades, vale? Entón nada, vou vos ir comentando e xa me diredes tamén o que vos parece a vos, vale? Iso sí, ao principio pinto un pouco a mona, vale? Porque eu son moi pintamonas. E xa vos digo, era un vídeo que ia enviar a xente coñecida, vale? Hola, Laura. Que saibas que estou nervioso, Como escoítase ben? Porque como estiven cambiando aquí, xa sabedes, todo do ordenador e tal, non sei se se escoita, decidime se se Como se escoita. fose o día da exposición. Decidime se se escoita. Eu aquí apareceme que recibides sinal. Vale, perfecto. Vale. Pois aí vai. Se ainda se estarei máis nervioso. Teño que respirar. Necesito beber agua tamén antes de empezar. Ainda se me vai cortar o vídeo por medio por non ter memoria, xa verás. Por certo, igual que vou dicir é unha chorrada, pero non vaiades... porque todo influe, vale, todo influe. Non vaiades levar unha camiseta como a que eu uso de pixama, porque, vale, podedes atoparvos alguén que non lle mola a frase, iso é ao que me refiro. Vai, merda, falta o reloxo. Bueno, pois o miro aí no móvil. Que, bueno, debería ter o móvil para controlar o tempo. Vou polo móvil. Ah, non, o móvil estou grabando con ele. Que Cristo, vale. Estos son cousas dos nervios, vale? Porque cando fixen esta exposición, aínda que fose na casa, estaba algo nervioso porque lle iba a mandar a unha profesora de escola de idiomas,
vale? Entón, pois, estes nervios, pois tamén ides ter que convivir con eles ali, xa verades. E va. Pois ben, o meu nome é Pablo, e se vos parece... Iso que acabo de facer, eu comento vos o que a mí me parece da miña exposición, vale? Depois cada un terá a súa opinión e podedes criticala todo o que queirades, vale? Pero eu vou seguir dicindo pois, cousas que a mí me parecen importantes, vale? Por exemplo, a presentación esa que acabo de facer. Hola, o meu nome é Pablo. O sea, pareceme básico, non? E probablemente moita xente non diga nada. E bueno, pode haber alguén que se fixe e diga, joder, este polo menos presentouse e dixo como se chamaba, porque eu non me acordaba, mira, polo menos axudou. Comezo a miña exposición. Para fiala, vou respondendo a unha serie de cuestións ás que considero que debe dar resposta unha programación didáctica, que son... Esta é a maneira que eu atopei para fiar a miña programación. É dicir, para transmitila, vale? Que é respondendo unha serie de cuestións que son esas que vedes aí e que son as que responde a miña programación. E isto doulle as grazas a Laura, unha profesora que coñecín en Arteixo de matemáticas, que foi a quen lle copiei esta idea de transmitir a programación, vale? En primeiro lugar, para quen programar, o que respondo no apartado Contexto Educativo e Atención á Diversidade. En segundo lugar, porque programar en obxectivos xerais e específicos, que programar en competencias e contidos, cando facelo na temporización, como facelo na metodoloxía e, por último, como avaliar o que respondo na sección de avaliación da miña programación. Antes de comezarmos a dar resposta a cada unha destas cuestións, é fundamental establecer a legislación de referencia. Vou non facer dende a máis xeral a máis específica. Vale, esta que acabades de ver é a maneira que eu teño de transmitir a miña legislación, a que me afecta a min na programación. Ademais disto, que eu agora o que fago é explicala toda, como fago aí, dende a máis xeral, porque a linguaxe xestual tamén se valora, creo que o pon a rúbrica, igual estou inventando, pero se non mirada a rúbrica, soame que algo pon. Entón, por iso fago do máis xeral ao máis concreto. Eu fixeno así, cada un que o faiga como queira. Eu foi a forma que decidí para transmitir a legislación. Dicila ao principio, cando o tribunal está, supoño que máis atento, aínda non se perdeu ni nada, entón soltolles aí toda a legislación e despois vou soltar, xa veredes que en algún apartado que considero importante recoller algún decreto, por exemplo, pois volvo a soltala, vale? Pero o grosso da miña legislación vai aquí. Así que comezo pola LOE, que foi modificada pola LONCE e que a súa vez, como ben sabedes, vai ser modificada pola LONLOE. En segundo lugar, hai que facer referencia ao Regulamento Orgánico de Centro de Escola de Idiomas, que é do ano 2010, e a orde que desenvolve o anterior decreto, que é do ano 2011. Tamén hai que mencionar, por suposto, os decretos do currículo, tanto o 1041/2017 como o 81/2018. Tamén, por suposto, o decreto de avaliación 1/2019 e, por último, o máis concreto, que é as circulares de administración e elaboración das provas de certificación e a circular de organización académica das escolas de idiomas. Ben, unha vez aclarado isto, vou pasar a responder a primeira pregunta de para quen programar. A miña programación está pensada para un grupo de 20 alumnos e alumnas de C1, que eu situei na Escola Oficial de Idiomas de Lugo. É un grupo de 20 alumnos e alumnas entre os cales haberá unha alumna cunha discapacidade auditiva do 90%. E así é como a mí se me ocorreu metela diversidade, porque da diversidade en case todos os corpos hai que falar da atención á diversidade, vale? Entón, eu fixeno así, o sea, cando falo do grupo clase, pois digo que hai alumnado con X cousas, entón xa aproveito e agora vou soltar o speech da diversidade. Así que este é o momento de falarmos da atención á diversidade. Nunha aula ímonos a topar dous tipos de diversidade. Por un lado, a diversidade funcional e polo outro, a diversidade ordinaria. Esta última fai referencia aos problemas de aprendizaxe que se atopa o alumnado no día a día na aula e aos que nós, como docentes, imos ter que responder ben con actividades de reforzo e ampliación ou ben adaptando as nosas propias actividades. Con respecto á diversidade funcional, fai referencia ao alumnado con déficits físicos e ou intelectuais. É dentro deste alumnado onde se sitúa a miña alumna con discapacidade auditiva do 90%. Segundo o decreto 81/2018 e tamén segundo un informe do ano 2017 elaborado polo Ministerio de Educación e o Consello Escolar do Estado,
dinos estes dous documentos que debemos garantir a accesibilidade ao currículum do alumnado con diversidade funcional. Así que, tendo en conta estes dous documentos, eu, concretamente, con esta alumna, vou facer o seguinte. En primeiro lugar, adaptaría... Isto que fago é importante, que é mostrar o que vas facer realmente co alumnado con diversidade, porque unha cousa é dicir, pois voulle prestar atención e facer exercicios e non sei que, e outra dicir cousas concretas, vale? Eu son partidario das cousas concretas e de concretizar todo o que estás expoñendo, non? É o que vou facer agora. Daríalle as tarefas de escoita. Daríalle, por exemplo, un portátil con auriculares e as transcripcións das ditas tarefas. Por outro lado, habería que tamén, lóxicamente, adaptarlle o material audiovisual. Neste caso, eu considero que é moito máis integrador subtitular os vídeos que terá a alumna constantemente co portátil, auriculares, etc. Así que, aquí, como vedes, estou subtitulando un vídeo co que vou traballar na unidade número 3, que se chama De maior quero ser. Aquí vou vos contar unha anécdota e un secreto, o sea, non se me ocorrería nunca na vida poñerme a subtitular todos os vídeos, porque vos non vos imaginades o que para facer esa frase o tempo que me levou e para que coincida, claro, tampouco son un experto que é todo en base de trebellar estas cousas. Igual alguén que saiba sobre isto lle leva menos, pero a mí só subtitular unha frase levoume como 2 horas ou unha cousa así. O sea, eu non o faría, aínda que o digo aquí, vale? Pero tiña que vender a programación. Este vídeo en concreto é da empresa galega de traballo Galellop, xa que nesta unidade número 3 vou tratar léxico relacionado co mundo laboral, actividades profesionais, etc. Outra medida que tomaría con esta alumna sería, lóxicamente, sentala preto de min, xa que estaría acostumada a ler os vezos. Ben, con respecto á segunda pregunta de por que programar, a resposta a ela atopámola no decreto. Aquí vedes o que vos comentaba antes. Aquí volvo a facer referencia á legislación porque, lóxicamente, vou falar dos obxectivos xerais, obxectivos específicos, iso está na legislación, entón parece importante aquí recordar o decreto, no meu caso 81-18. Sara Rábade, és de cerca. Un día tomamos un café, explico-che, joder, como conseguín esa camiseta. É broma. Bueno, non é broma, pero quero dicir, a camiseta merqueina na páxina web de Olaxon Mario. Se a queres, Olaxon Mario é un rapaz que fai vídeos en YouTube, busca Olaxon Mario en Facebook, por exemplo, e mandalle unha mensaxe e xa che dirá se segue vendendo ou non. A verdade é que non o sei, supoño que sí. 81/2018, que establece unha serie de obxectivos tanto xerais como específicos, e que se poden resumir en que o alumnado, cando remate o nivel de C1, debe ser capaz de mediar, comprender, producir e coproducir textos orais en lingua galega escrita e tamén oral, sen ningún tipo de dificultade e con perfecta corrección, riqueza léxica, etc. Estes obxectivos xerais e específicos recollinos nas páxinas 7 e 8 da miña programación. Con respecto á seguinte pregunta de que programar, a resposta tamén a atopamos no decreto 81/2018, que establece as competencias, as actividades e os contidos. O decreto que fai, en primeiro lugar, é establecer as 5 actividades, que son as actividades de comprensión de textos orais, as actividades de comprensión de textos escritos, as actividades de producción e coproducción de textos escritos, as actividades de producción e coproducción de textos orais e, por último, as actividades de mediación. Deixando a un lado as actividades de mediación para as que o decreto establece únicamente a competencia e contidos interculturais, coas restantes actividades e coas restantes competencias, o decreto o que fai é, dentro de cada actividade, establecelas 7 competencias e contidos restantes. Isto quere dicir que se no decreto buscamos as actividades de comprensión de textos orais, dentro delas imos atopar as 7 competencias e contidos. Vale, isto que estou facendo agora para min foi bastante arriscado, a verdade é que non me dixeron nada, nin me preguntaron nada, pero o que estou facendo é explicando que eu na miña programación collín o decreto e modifiquei no meu antoxo. Eu iso a vos non vos lo recomendo, vale? Eu fíxeno porque o de sempre, eu xa teño a miña praza, esta programación que ia expoñer é para adquirir un novo corpo e apetecíame arriscar, sinceramente.
Entón, ao que me refiro, se vos podedes levar algo que vos poida parecer innovador, levádeo, vale? A min era innovador, pero é arriscado o que fixen, porque xa vos digo, é modificar o decreto, recollelo na miña programación nunha orde e cunhas cousas que non aparecen no decreto original, e, bueno, a min, pois xa veredes pola nota se me funcionou, non? Se buscamos as actividades de produción e comproducción de textos escritos, imos atopar de novo establecidas as mesmas 7 competencias e contidos. É o mesmo fai o decreto con todas as actividades. Isto a verdade é que converte o decreto nalgo moi denso e moi repetitivo. Así como o objetivo nesta programación era recoller todo iso dun xeito moito máis sintético e máis claro. Para conseguir este objetivo, na miña programación, o que ides atopar vai ser as 7 competencias e contidos. Como xa dixen, deixamos a un lado a competencia en contidos interculturais, as actividades de mediación das que vou falar a continuación. E como xa digo, na miña programación atoparedes as 7 competencias e contidos restantes e dentro de cada unha as 4 actividades restantes. Para que me entendades aínda mellor, teño aquí esta ficha que podedes ver tamén na carpeta que vos entreguei, onde recollín como aparece no decreto a competencia contidos interculturais e sociolingüísticos e como aparece aquí, sintéticamente e claramente, na miña programación. Como conseguín isto? Pois porque recollín en letra itálica o que é común a cada unha das actividades e en letra negra o que é diferente. Ben, aclarado isto, paso, como dicía, a falar das actividades de mediación, tras que o decreto establece únicamente a competencia de contidos interculturais. Isto non quere dicir que as actividades de mediación non estean tamén relacionadas cos obxectivos e cos criterios de avaliación das restantes actividades. De feito, está, xa que mediar non é máis que coller un texto, que pode ser oral ou escrito, e transformalo nun texto novo, lóxicamente tamén oral ou escrito, e que ademais teña o mesmo contido. Así que podemos dicir que perfectamente que... Outra cousa que me lembrei agora, eu, como vedes, non teño guión. Vale, non fixen guión. Despois, co tempo, porque isto graveino como, non sei, 20 días antes da exposición, certo é que despois, como xa me aburría de repetir o mesmo sempre, e sempre había algunha cousa que me olvidaba ou que non dicía como quería, pois fixen un guión no que apuntei esas cousas, vale? Pero o guión, desde o meu punto de vista, sempre te leva a saber que o tes aí e igual os nervios te traicionan e empezas a mirar máis do debido e despois acabas lendo todo polo guión, non sei. Eu, se sodes capaces de expoñer sen guión, pois mellor. As actividades de mediación realmente están relacionadas con todas as restantes actividades. Ben. E, bueno, digo polo eu que ao final acabei levando un guión, como vos digo, vale? Para esta levei guión, en cambio para a primeira que fixen, pois non levaré guión. Pero xa vos digo, a min eu penso que queda mellor sen guión, pero, bueno, iso cada un, e non está mal levalo tampouco, non me refiro a iso. Con respecto á seguinte pregunta, que sería a da temporalización, debemos ter en conta que o decreto 81/2018 establece 120 horas por curso académico, polo que nós imos dispor de 2 sesións semanais de 120 minutos para acadar os obxectivos do currículo. Hai que ter en conta tamén que a miña temporalización, é flexible. E isto demóstrase xa que eu, no mes de maio, inclúo unha serie... Isto tamén me parece moi importante, mencionar que unha temporalización, a vosa temporalización, que é flexible, porque iso demostra que sabedes o que é o día a día nun centro de ensino, porque moitas veces tes pensado unha cousa e depois resulta que se van de excursión a non sei onde e tes que adaptarte e modificar a túa temporalización e todo iso tal. Entón é o que intento contar eu aquí. E de sesións que van ser de recuperación de días lectivos perdidos por calquera circunstancia, e se non fose preciso recuperalos, pois empregaríamos esas sesións para reforzo e ampliación con vistas aos futuros exames. Ben, a miña temporalización, eu o que fixen con ela foi recollela aquí e concretala nesta folla que tamén podes ver na carpeta que vos entreguei. Aquí o que fixen foi indicar os títulos das unidades didácticas e temporalización. Isto da carpeta que digo é porque eu levei unhos dossiers, unhas carpetiñas así pequenas, onde todas esas imaxes que eu estou ensinando, pois eles as teñen para que poidan velas en directo, vale? A min, por exemplo, de levar esas imaxes para eu ensinalas, o que me fai é non perder o fío. É como se fose o meu guión, para que me entendades, porque eu
estou vendo, cando acabo con esta ficha que estou ensinando, poño aí para o lado e xa vexo cal é a seguinte ficha. Entón, se en algún momento me perdese, miro para a ficha e xa sei que é o que ven despois disto. Iso tamén, por se vos pode valer de algo. De cada unha delas. E neste calendario indiquei datas de interese como poden ser os meses do Club de Lectura Vermello, esas sesións de recuperación ou de reforzo e ampliación, como dicía antes, aquí no mes de maio, e tamén, por exemplo, as datas dos exames. Seguramente vos pode chamar a atención que aquí, na miña temporalización, está baseada na orde do calendario do curso 19-20. E vou explicar. Vale, isto que acabo de dicir tamén é algo arriscado, que tampouco me preguntaron nada despois, pero fixádevos que eu estou este ano, vale, onde hai unhas instruccións que din que o calendario sobre o que che poden preguntar é do 2021 e que moita xente dicía ou cría que había que programar obrigatoriamente para o curso 2021. Eu xa a esa xente sempre lle dixen iso, iría en contra da orde. A orde da convocatoria de oposicións simplemente di que ti tens que programar para un curso académico, vale? Que pasa? Que eu aquí programo para o curso 19-20. Eu, nunha situación normal, nunca publicaría para un curso pasado. Eu publicaría sempre para o curso vindeiro. Aínda que, lóxicamente, como sabedes, este ano programar para o 2021-22 é moi arriscado polo tema de que vai cambiar o calendario, os exames pasan para xuño, os de setembro, etc. Entón este ano, lóxicamente, o mellor era traballar po 2021, vale? Por iso é porque o tribunal xe ia facer preguntas sobre o calendario deste ano, se as fai. Entón, eu fixádevos, a ver que vos parece, como argumento porque traballo pro 19-20. Cal é o motivo? Para realizar algo tan concreto como a isto, precisaba ter unha orde de calendario escolar na que basearme. Entón, aínda que son conscientes de que unha programación sería para os vindeiros cursos, para facer isto, como digo, non puiden basearme na orde do calendario do vindeiro curso, a do 21-22. Por qué? Porque cando realicei a miña programación non estaba publicada, xa que, como ben sabedes, publicouse hai escasos días no Diario Oficial de Galicia. Por outro lado, decidín tamén non empregar a orde deste curso escolar 2021 porque a Consellería de Educación no mes de febreiro deste mesmo ano publicou unhas instruccións nas que se nos dicía aos opositores e as opositoras que non era preciso recoller toda aquela legislación que sufrise modificacións derivadas da COVID. E como ben sabedes, a orde de calendario escolar deste curso sufriu modificacións derivadas da COVID. Así que decidín por isto basearme no que eu din en chamar a última orde de calendario pre-COVID, que é a do curso 2019-2020. Vale, esta é a miña explicación de por que programei po 19-20, vale? María, boas tardes, benvida a Canle, moitas grazas por seguirme. Entón, hola Tania, tamén a ti. Isto que fixen eu, pois, pode ser criticable ou non, pero eu, cando estaba explicando isto, unha persoa do tribunal para que eu mirei estaba asentindo e como que lle estaba gustando o que estaba explicando, vale? Sobre todo cando dixen o de que eu baseime no que eu din en chamar a última orde de calendario pre-COVID, vale? Vos, eu non vos recomendaría facer o que acabo de facer eu, pero eu xa vos digo, se a miña programación fose unha programación normal de secundaria, por exemplo, ou de primaria, faría po 2021 descaradamente, vamos. Iso, o que pasa que, a ver, explico-vos un pouco máis. No meu caso, que era de escola de idiomas, cambio de corpo, hai que intentar destacar de alguma maneira. Despois, en escola de idiomas este ano, se me baseaba na orde de calendario deste ano, é que a orde de calendario deste ano na escola de idiomas foi un cristo. O sea, cambiaron aí os exames de progreso, cambiaron un mogollón de cousas, entón era un rollo. Entón, por iso, pois arrisquei coa 19-20, vale? María Pinto, saiu-me en recomendación, saúdos desde Pontevedra. Hola María, pois non sei a que te refires, porque normalmente aquí a xente chega derivada ou do meu Discord ou da miña canle de YouTube ou de grupos de Facebook ou unha cousa así, porque aquí eu son un docente, creo que son. A xente igual di que son outra cousa, pero eu considero un docente e entón simplemente fago cousas para axudar ao profesorado, para que me entendas, María. E nada, estamos hoxe vendo a miña exposición da programación das oposicións. Ben, con respecto á seguinte pregunta de como programar
programar, a resposta atopámola na metodoloxía. A miña metodoloxía, ou concretamente os meus principios metodolóxicos, están influenciados por dous factores que son moi importantes. O primeiro deles é que as nosas clases non son de asistencia obrigatoria, así que debemos fomentar a asistencia e participación do noso alumnado. E por outro lado, no nivel C1, como ben sabedes, imos atoparnos con alumnado de diferentes niveis de coñecemento da lingua, de diferentes intereses e tamén de variadas idades. Así que, tendo en conta estes dous factores tan importantes, os meus principios metodolóxicos van ser, en primeiro lugar, traballar con situacións comunicativas de debates reais, nas que eu actuaría como un moderador. En segundo lugar, empregar variedade de materiais e variedade tamén de actividades. É dicir, nunha aula debemos variar as actividades, traballar en cada aula coas de mediación, coas de comprensión, coas de coproducción, produción, etc. Tamén debemos variar os nosos materiais. Debemos empregar, por exemplo, fichas de traballo, internet, o tabuleiro digital, xogos como poden ser Kahoots, pliques, libros interactivos multimedia, CDs, DVDs. Toda esta variedade ten como objetivo que o alumnado non caia na monotonía, xa que as nosas clases, como dixen hai un anaco, son de 120 minutos. Por outro lado, tamén é moi importante na miña metodoloxía a aula virtual. Na ficha que vos entreguei tedes tamén o esquema da miña aula virtual, do que eu vou salientar dúas seccións desta aula virtual, que vai ser o repositorio de actividades, onde iría subindo todas as actividades que facemos no día a día da aula, e outra sección que sería a de entrega de tarefas, onde o alumnado podería subir as súas tarefas escritas e onde eu lles devolvería, por exemplo, tamén correxidas. Ben, tamén é moi importante, na miña metodoloxía, precisamente falaba ao comezo da metodoloxía da variedade e diversidade nas aulas de C1, entón, para diluir un pouco esta heteroxeneidade que atopamos na aula, sería moi conveniente traballar con agrupamentos do alumnado, ben sexa en parellas, grupos de 3, 4, 5 persoas ou o que for preciso. A metodoloxía, por suposto, debe ser tamén flexible, e isto da flexibilidade é algo que quedou máis que demostrado ca pandemia, que nos fixo adaptar a nosa metodoloxía ás circunstancias. Ben, unha boa metodoloxía tamén considero que debe ter uns bons recursos e unhas boas actividades de promoción da lingua e culturais. Os recursos, no meu caso, dividimos en físicos por un lado e en didácticos polo outro. Os didácticos tédelos nas fichas que vos entreguei. E vededes que están divididos en recursos digitais, revistas, xornais, etc. Con respecto aos recursos físicos, o principal, lóxicamente, vai ser a aula da Escola de Idiomas, que disporía de tabuleiro digital, sistema de audio, ordenador, conexión a internet, mas non quer isto dicir que sexa o único espazo, xa que poderemos empregar, por exemplo, o salón de actos, a biblioteca, a sala de informática, para outras actividades das que a continuación vou falar, que son as actividades culturais e de promoción da lingua. Na miña programación concreteivos actividades culturais como poden ser proxectos interdepartamentais, exposicións ou rutas literarias. E tamén, por suposto, o club de lectura. Aquí nesta exposición voume centrar únicamente no club de lectura e ides entender por qué, xa que vai ser moi importante para a miña programación por dous motivos. O primeiro, que nas aulas traballaremos coas obras do club de lectura. Faremos actividades sobre elas, realizaremos debates sobre as personaxes, veremos vídeos sobre as obras e comentaremos na aula. Estas obras que vou traballar no club de lectura van ser Deixa a súa mensaxe despois do sinal de Arancha Portavales San Tomé, O último barco de Domingo Villar e Made in Galiza de Sechu Sende. O segundo motivo polo que son moi importantes as obras do club de lectura na miña programación é... Aquí o que fago, isto xa o fixe na outra programación que expuxera de secundaria, é relacionar os títulos das unidades didácticas con algo distinto, sabes? Eu, por exemplo, cando fixera de secundaria, os títulos das unidades didácticas eran libros de galego, libros galegos moi pouco coñecidos, de autores tamén moi pouco coñecidos. Entón aproveitaba que as unidades se chamaban así para falar ao alumnado deses libros, para dar a coñecer eses autores pouco coñecidos, etc. Entón, relacionado con iso, nesta programación o que fixen foi, cos libros do club de lectura, que eran 3, relacionalos cos títulos das unidades didácticas como ides ver. A min pareceme unha boa idea darlle así unha importancia aos títulos das unidades didácticas e relacionalos coa programación. Porque
están relacionadas cos títulos das unidades didácticas e cos contidos léxicos desas unidades didácticas. A modo de exemplo, se imos á unidade número 3 da que vos falaba ao comezo da exposición, lembrades que se titulaba De maior quero ser, e de maior quero ser trabállase aquí contidos léxicos relacionados, como dixen, con o mundo laboral, actividades profesionais, etc. E de maior quero ser é o título dun capítulo da obra Deixa o seu mensaxe despois do sinal de Arantxa Portavales Santomé. Outro exemplo, por exemplo, a unidade número 8, que se titula A Escola de Artes e Oficios. Aquí tesme que desculpar se vos estropei un pouco o libro, pero a Escola de Artes e Oficios é un lugar fundamental na obra O último barco de Domingo Villar. E na Escola de Artes e Oficios, o léxico que vou traballar é o relacionado con o mundo do ensino, actividades académicas, etc. Ben, con respecto á última pregunta xa de como avaliar, a resposta a ela está na avaliación. Eu vou vos falar de procedementos de avaliación, de criterios de avaliación e de instrumentos de avaliación. Os procedementos de avaliación van ser 4. En primeiro lugar, a avaliación inicial, que como ben sabedes ten lugar no comezo do curso, e que nos serve para ver o que o alumnado sabe da nosa materia e o que lle gustaría saber. Tedes exemplos destas actividades de avaliación inicial no anexo 6 da miña programación. Ben, con respecto ao segundo procedimento é a avaliación formativa, que é que se desenvolve no día a día da aula e que lle serve ao alumnado para ver como vai progresando na adquisición da lingua. Con respecto á avaliación de progreso, que sería o terceiro procedimento, como ben sabedes, ten lugar no mes de febreiro, a non ser que veña unha pandemia mundial e non la cambien de datas. Para que nos serve a nos esta avaliación inicial? Pois para ver se o alumnado vai acadando os obxectivos ou non da programación e, se non fose así, poder modificar a nosa práctica docente. E o alumnado, pois, ten para eles valor orientativo simplemente. Por último, estaría a avaliación certificadora, cuxas características e particularidades recollín e especifiquei na miña programación e que podedes consultar se fose preciso. Paso xa aos criterios de avaliación. Os criterios de avaliación están establecidos polo decreto 81/2018, que nos di que, ademais, debemos establecer uns mínimos exigibles na miña programación ata paredes. Os criterios de avaliación é o lado de cada un o respectivo mínimo exigible. Están a partir da páxina 28. Por último, con respecto á avaliación, vou vos falar dos instrumentos de avaliación que recollín nunha táboa que tamén vos entreguei e que podedes ver que contén os procedementos de avaliación, cada seu instrumento de avaliación e a legislación aplicable e a temporalización de cada un deles. Para rematar a miña exposición da programación, vou referirme ás unidades didácticas, que as unidades didácticas é onde recollemos todo o que acabo de explicar, é dicir, as unidades didácticas da miña programación conteñen as competencias, os contidos, os obxectivos, a temporalización, a metodoloxía. Aquí tamén me parece moi importante relacionar como o paso entre cando estás rematando e vas a comezar as unidades didácticas, pois sería unha maneira de relacionar a programación coas unidades didácticas, é dicir, todo o que acabas de explicar pois ten que estar recollido nas unidades didácticas, é a maneira que eu atopei de relacionar así unha cousa co outra. E a diversidade, a avaliación, etc. Todo do que acabo de falar. Todas as miñas unidades didácticas teñen a mesma estrutura. Comezan con un encabezamento onde aparece o título da unidade, a temporalización, os recursos, os obxectivos, criterios de avaliación e mínimos exigibles. Se vos fixades, os obxectivos, criterios e mínimos aparecen codificados e o significado deste código recollino na programación. No corpo da unidade veñen as competencias e contidos e as actividades. E, por último, a atención á diversidade. Nas unidades didácticas é tamén moi importante ver como están relacionados os contidos cos obxectivos e cos criterios de avaliación e mínimos exigibles. É por iso que vou vos demostrar esta relación escollendo un contido léxico que vai ser o de cultura, un obxectivo que vai ser o CTO6 e un criterio de avaliación e mínimo exigible que vai ser o PCTO-C8. Para que entendades mellor, contidos da unidade número 11 de cultura, obxectivo CTO6, comprender sen demasiado esforzo unha ampla gama de programas de radio, televisión, obras de teatro, películas, é dicir, cultura, que contén unha grande cantidade considerable de argot, linguaxe coloquial e expresións idiomáticas. Se seguimos o criterio de avaliación PCTO-C8, di: domina un amplo repertorio léxico incluindo expresións idiomáticas e coloquiais, é dicir, o criterio de avaliación está relacionado co obxectivo e o obxectivo cos contidos da unidade. Ben, para rematar, informo-vos de que a miña programación, lóxicamente, pode ser avaliada
é modificada en función das circunstancias e para iso recollín no anexo 7 unha rúbrica de avaliación da miña programación. Así que así remato a miña exposición e quedo ao vosso dispor para as aclaracións que for preciso. Ben, pois ata aquí a miña exposición